Buen día a todas y a todos. La verdad es que resulta tremendamente contradictorio hablar de educación después de escuchar al presidente. Es como cuando un baile en un coche escuchando a radio después de una canción de Van Morrison, un pollo de Enrique Iglesias. Se le da como muchísima frustración. Pero bueno, vamos a ello. Porque a verdade, sin duda, hablar de coeducación es más necesario que nunca en estos tiempos. Porque, a pesar de ser un logro, como aquí se dixo, ter conseguido unha escola mixta, un logro que ninguén cuestiona, ninguén, hágase Partido Popular, que recupera a segregación do alumnado, dando dinheiro público a centros que se pagan a nenos de nenas, algo absolutamente insólito, e por eso resulta mesmo ruborizante ter que recordar que a educación mixta é un logro dos sistemas educativos contemporáneos. Pero temos que facer hasta ese nivel de empobrecemento exclusivo se nos somete nesta Cámara. Porque sendo unha condición imprescindible para o avance da coeducación, o establecemento dunha escola mixta non supón ni moito menos o suficiente. Unha cousa moi distinta é a igualdade de acceso á educación e algo moito maior, moito máis importante, é sin dúbida unha educación para a igualdade. E nese campo queda moitísimo por facer e por avanzar. Por eso, unha vez asumida a escola mixta como principio básico por todo o mundo, agasto o Partido Popular, e unha vez acarada a igualdade formal, temos que acarar a igualdade plena, a igualdade real, a que, sin dúbida, supoño, todos temos que aspirar. O feito de que nenos e nenas compartan espacios, medios, recursos é importante, pero, dende logo, non suficiente. Na sociedade, na escola, dentro da sociedade que está a propia escola, seguen a ter presencia moitísimos elementos de poder e de autoridade que ocultan a presencia de mulleres e invisibilizan as nenas nas escolas. Hai un exercicio moi simple, eu recomendo, eu fixe onte. Botei un vistazo ao rueiro da miña cidade, de Lugo. Hai 642 rúas con nomes de persoeiros importantes. Tan só 18 teñen nome de muller. Un 2%. É un 2% o papel da muller na historia? Dende logo, moitas veces, semella que sí. Semella que ese é o esforzo que se trata de aparentar. Os libros de texto é un exemplo moi claro. Ainda ofrecen, hoxe en día, os manuais que entregan os nosos nenos e as nosas nenas nas escolas, unha imaxe absolutamente estereotipada da muller. No aspecto, na súa función coas profesións, en relación coas actividades deportivas, coa realización das tarefas da fogar, as propias imaxes, as fotografías que contenen os libros son tremendamente ilustrativas neste sentido. Si falamos dos libros de texto, é evidente, pero si falamos da literatura infantil presente nas bibliotecas dos nosos alumnos e alumnas, se cabe máis evidente, igual que nos cómics. Cabe son os grandes superhéroes, cales son as grandes superheroínas. O propio emprego da linguaxe na escola é tremendamente, ás veces, sexista, a pesar de que se está a facer un esforzo. Segue a estar profundamente asentado unha visión masculinizada da sociedade e dos valores masculinos. Se recalcan sempre como positivos os valores da virilidade, agresividade, a competitividade, a que tamén este goberno ten rendido culto en reiteradas ocasións. Os grandes descubridores, os grandes escritores, os protagonistas da historia son xeralmente personaxes masculinos, quedando abuchado o papel da muller na historia e relegado o seu rol de nai, de esposa, de princesa. As prácticas deportivas na escola non escapan tampouco a estes estereotipos. O deporte escolar, centrado moitas veces nun aspecto meramente competitivo e non cooperativo, non fai máis que acentuar estes estereotipos. Polo tanto, hai moitísimo que facer nesta cuestión. Incluso no campo do abandono escolar, que o goberno galego de Inter avanzado tanto, hai na etapa da pubertade datos evidentes de que as nenas abandonan de xeito temperar a escola, sobre todo en caso da nenas de etnia xitana e de poboación inmigrante, para precisamente asumir tarefas de cuidado e de asistencia no fogar. Polo tanto, hai moito que facer, hai moitísimos outros exemplos. Por eso nos imos apoiar esta iniciativa do Grupo Mixto, porque nos creemos que a coeducación ten que ver con atender a diversidade. E vou rematando, señora Presidenta. Atender a diversidade afectivo-sexual, pero tamén a diversidade de gustos, de intereses e de motivacións. A diversidade de ritmos
y capacidades de aprendizaje. Falamos de aproveitar a infinita riqueza que hai nas nosas aulas e que moitas veces queda marxinada por unha uniformización do que deje ser un alumno. Únicamente unha pequena crítica, e xa remando esta iniciativa que valoramos moi positivamente e ten que ver coa etiquetase dos centros. Nos non estamos de acordo con dar medallas aos centros de centro bilingüe, centro coeducativo ou centro do tipo que sea. Todos os centros teñen que ser coeducativos, máis nada.